Unión Deportiva Logroñés 1, Avilés 0, Racing de Ferrol 3, Sporting B 1, Celta B 1, Oviedo 4, Marino 1, Somozas 0, Lealtad 3, Compostela 2, Langreo 0, Tropezón 1, Murcia 2, Zamora 0, Atlético Astorga 3, Coruxo 1. Como sempre, a estas alturas de programa, chega nada máis e nada menos que o gran Gustavo Varela. Que tal, Gus? Hola, Óscar. Non foi boa xornada, A mí sempre, xa sabes que sempre me gusta quedar co positivo. Claro, claro. E por iso empezas co Racing. Por iso imos empezar co Racing, que foi o único que deixou dentro da mala xornada, como ben dicías, algunha nota positiva. O Racing que conseguiu un triunfo por 3-1 diante do Sporting B, ademais un bo partido, xogou un bo partido o equipo racinguista. Tardou en chegar ese primeiro gol, pero bueno, foi consecuencia do bo xogo. Estamos a ver boas oportunidades, como esta de Vela, despois unha xogada fermosísima, esta, fixadevos a conexión entre Mesa e Joselu, a esa dobre parede na frontal da área co remate final de Mesa, e tamén algunha axudiña, entendemos o porqué o Sporting está aí abaixo, non vos perdades o erro entre o defensa e o porteiro do Sporting que aproveita Joselu. Que encima o porteiro comete falta. Isto é a circunstancia da xuventude. Antes falábamos de Inso e tal, mira, rapaces da súa edad pois cometen estes erros. É inevitable. Aí estamos a ver a xogada do 2-0, unha moi boa chegada de Maceira pola banda e o gol de oportunista de Dalmau, xogador que, bueno, vai tendo minutos e cando ten poucos minutos, como neste partido, aproveitaos moi ben con 2 goles, deu un pequeno susto o Sporting, o tanto de Pablo Fernández, despois desa xogada pola banda dereita, aí estaba demasiado só na frontal da área pequena para rematar, pero pouco durou a intranquilidade pro Racing de Ferrol e ademais foi unha xornada propicia pro Racing porque digamos que a cousa volveu a quedar en 5 equipos, verémolo despois na clasificación, perdeu o Compos, perdeu a Cultural Leonesa, bueno, eses equipos que viñan puxando force dende abaixo non sumaron os 3 puntos e aí está, ese terceiro gol de Dalmau e o Racing que solventou o partido. 3 puntos máis, está todo moi apertado arriba, pero bueno, como ben dís, hai un partido menos xa e aí estamos a pelear estas 10 finais que quedan. Por los 2 goles sí que es verdad que llevaba unos partidos ahí que se me estaba resistiendo y bueno, por fin llegó hoy y espero seguir con la racha, ¿no? Isto foi o positivo, o negativo. O resto da xornada para os nosos. 4 derrotas e ademais derrotas dolorosas ante equipos coas que se podía pensar que se podía volver con un resultado positivo, por exemplo, o caso do Compostela. O caso do Compostela perdeu por 3-2 no campo do Lealtad. Sempre advertimos que estes partidos, a partir de agora, máis van a ser moi complicados. Equipos como Lealtad que se están xogando a vida, estánse xogando a permanencia, e que hai momentos onde os obxectivos, non sei eu cal é a prioridade, se é un equipo que está loitando polo ascenso ou un equipo que está loitando por permanecer na categoría. Non ten dúbida, A permanencia. A permanencia. Claro. A vitoria agora está moi difícil de acabar. E o que comentábamos antes da primeira división, eses equipos de abaixo que empezan a sumar puntos, Sí. puntos. E é un momento da temporada que non hai equipos sen obxectivos. É dicir, igual dentro de 6 xornadas hai algún equipo que está sen obxectivos e pode ser un partido máis sinxelo, pero agora mesmo todo o mundo está tentando posicionarse. Sí. Logo tamén hai que decir que o Compostela lle meten os goles Os 3 a balón parado. A balón parado, non? E incluso o escoller a situación de defensiva non foi a máis doada, non? No primeiro gol fan profundidade defensiva sobre a portería, veñen os dianteiros de atrás, no segundo están adiantados e cando te adiantas é porque eres máis rápido e che gañan. Bueno, non foi o máis o partido, ademais unha das cousas boas que ten o Compostela defensivamente, non? É unha anécdota que perda por cousas defensivas porque é moi bon en ese aspecto, non? Foi un partido, como estamos a ver, con alternativas, 1-0, empate a un gol de Yacín, 2-1, 2-2 gol de Iván Pérez e este foi o definitivo 3-2, como non, en acción a balón parado, marcado por Pablo Pantiga. E o peor é que o Lealtad se achega a eses equipos galegos que están loitando pola permanencia. Siempre nos hemos levantado. Lo que pasa es que sí que es verdad que hoy era pues uno de esos momentos claves, ¿no? Porque si ganas hoy te pones muy cerquita, no lo hemos hecho, a seguir remando.
Compostela Langreo a vindeira semana o domingo ás 5 dentro do programa A Liga das Cidades. Máis derrotas, a do Coruxo, neste caso ante outro equipo que estaba por abaixo e que agora sai incluso do posto de promoción de descenso. Quimos ver dous partidos, Astorga Coruxo e Marino Somozas, onde perderon os dous equipos galegos e ademais perderon contra rivais directos na pelexa pola permanencia. Gañou o Astorga por 3-1, sempre falamos do poderío que ten o Astorga cando xoga como local. Gañou por 3-1, os dous primeiros goles, bueno, este foi o gol que marcou o partido, o inicial de David Bandera dende o lanzamento de penalti, e despois chegaron ese segundo gol do propio David Bandera, o Coruxo refíxose co tanto de Cifuentes, e ao final Borja acabaría facendo 3-1, e o Coruxo, bueno, que leva vivindo toda a temporada con tranquilidade, pero para vivir con tranquilidade ata o final, aínda lle queda dar un par de pasos máis. Quero dicir, non se pode relaxar. Non, por suposto. Ata que numéricamente estés fora da situación... Numéricamente, cantos puntos son, Tito? Home, non sei ahora mismo... 44, 46, 50... Non penso que tantos non farán falta para salvarse. Pois así rematou este partido, onde un rival directo gañoulle por 3-1 ao Coruxo. Nosotros el partido deja malas sensaciones, porque de momento y hasta que se demos lo contrario, el Astorga es un rival del Coruxo para la permanencia y se nos ha acercado. Hemos perdido un partido que, tal y como estaba el terreno de juego y discurría el mismo, todas las trazas que podía bajar eran de empate. Por certo que desde Astorga nos chegou nas últimas jornadas algunha mensaxe de que sempre falábamos de que o terreo de xogo parecía que estaba en mal estado. Bueno, hoxe parece que estaba ben. Pois estaba, bueno, aparentemente ben, aínda que Rafa... Pero Rafa dice que non. Sí, pero non fomos nós, foi Rafa, que xa non está aquí, antes sí que estaba. Aclarémonos. Bueno, aparentemente estaba ben, para Rafa non, para os do Astorga, evidentemente, o céspede está impecable, bueno, pois, opinións para todos os gustos, non está mal, non? Que haxa debate tamén con isto. Efectivamente. Con todo o agarimo para Astorga e para o clube, que ten moito mérito, por certo, a temporada que está facendo tamén na segunda división B. Seguimos, Gus. Cunha derrota que fai dano, a derrota dos Somozas no campo do Marino, o Marino que des que fichou a un xogador, chamase Dramán, está cedido polo Alcorcón e é o xogador que lle pode dar esperanzas ao Marino de salvación, un equipo que estaba prácticamente afundido e vexan, ese dorsal número 9 revitalizou o equipo con 4 goles, dorsal número 7, perdón, con 4 goles en 6 partidos. Aí estamos a ver as oportunidades pro Marino que conseguiu marcar no primeiro tempo. Antes esta boa ocasión de Alex Bao, despois dun remate de cabeza, e na última desa primeira metade, Dramán fixo o 1-0. É un deses partidos, eu supoño que tería marcado no calendario Michel Alonso, non o conseguiu sacar adiante, pero agora, pro que ten que mirar o Somozas, sobre todo para a vindeira semana, ollo este partido, Somozas, lealtad. Na casa, ese sí que non se pode escapar. Sí, partidos de... o tópico, de 6 puntos, pero que son reais. Sí, son moi reais. Aí estamos a ver, oportunidades para os Somozas, a verdade é que a segunda parte se pechou moito, non houve apenas fútbol, e o Somozas acabou perdendo. Aunque alguno pueda pensar lo contrario, no está muerto y que va a dar muchos disgustos, hoy nos tocó a nosotros y bueno, nosotros veníamos de una buena dinámica y esto nos tiene que poner los pies en la tierra. O fútbol dá moitas sorpresas, pero, home, faise difícil pensar que o Oviedo, Gus, ese Oviedo que pasou hoxe por Barreiro, non vai a ascender. Sí, bueno, ascender... ser primeiro. Sí, ser primeiro. Ser primeiro. Despois ascender xa é unha lotería, aínda que vai a ter dúas posibilidades de xogar a lotería o Real Oviedo con case total seguridade, e gañou en Barreiro deixando sensación do que un equipazo. Sí, un equipazo difícil de contrarrestar cando se ponen por diante, sabe pecharse, logo ten xogadores de moitísima calidad e un equipo feito para estar arriba. Home, se somos sinceros, o Oviedo non é un equipo desta categoría. Claro. O Oviedo ten que estar como mínimo en segunda, xa non digo máis, pero é así. Moi mal se fixeron as cousas durante moitos anos, porque leva moitísimo tempo o Oviedo sen estar en segunda división. Sí, é que canto público vai agora
o Tartiere. Sí, Pois igual 15, entre 15 e 20 mil máis espectadores. que case todos os equipos de segunda división. Pois imagínate. Quitando quizáis as Palmas e o Zaragoza. Pois, Aí estamos a ver a secuencia dos feitos. Bueno, o Sporting, claro. Púxose 0-2 o Oviedo, recortou diferenzas Borja Iglesias, tivo esa ocasión Señé para facer o 2-2, pero despois chegaron os goles de Borja Valle e de Sergio García. E non sei se vedes con preocupación o momento do Celta B, 4 derrotas seguidas, 4 puntos dos últimos 24 en xogo. Hombre, é que cada vez o marxen de erro é máis pequeno, non? Bueno, a verdad que teñen que pensar no seguinte, ir partido a partido ahora mesmo, pensar no seguinte, esquecer este, porque... E o seguinte é contra o Sporting B. Claro, pero bueno, o do Oviedo está claro que non é un pouco a liga de ningún dos equipos que está na segunda B. Pero sí que, si pensa nos 7 partidos, bueno, que quedan, o marxen de erro é pequeno, non? Eu creo que ten que centrarse en cada partido e tratar de conseguir os 3 puntos, non? o malo que un equipo sovenciño, chegando con esta presión ás últimas xornadas, sempre creo que tengas de perder con referencia a equipos, bueno, pois feitos de máis experiencia e con moitas máis situacións vividas nese punto. Creo que a situación pode ser perigosa. Bueno, escoitamos, Óscar, se parece algún protagonista do partido. É un momento difícil, é complicado porque creo que tiñamos un bo colchón e estábamos nunha boa posición para mirar hacia adiante, pero, bueno, o fútbol a veces ponche estas situacións e creo que non queda outra que traballar e estar xuntos, que creo que estamos e intentar darlle a volta a todo. Imos repasar a clasificación da segunda división B. Aí temos co Oviedo, claro, líder con 62 puntos, bueno, 5 de vantaxe respecto a Murcia,